por aquí o noso amigo do termómetro, Carlos Corral, que nos vai a vir falar pois dun accesorio ou complemento, non sei ben como quere chamar el, que todas e todos temos a man, o bolso. Flash, flash, pose, pose. Mira mi cara en portada de Vogue. Sempre, todos os días. Non sallo sen el da casa. Que tipo de bolso lle gusta levar a vostede? Cuando salgo a paseos cortos llevo uno cortito así, de ponerlo así fácil, ¿sabes? Cuando salgo a la noche me pongo uno de colgar. Son máis ben de levar mochila, si levo máis repartido en todo o corpo o peso. Unha bandolera pequena e sempre para atrás. Como isto, que é para levar a documentación. Co seu riñonere para diante. A mí gustame estos grandes onde quepan todo, porque teño moitas cousas que levar. Media casa levas aí. Sí, a verdade é que sí. Como a este, que poda poñelo aquí no hombro e que sea un pouco grande. Pois normalmente uso estos de hombro con accesorios que sempre lle dan así máis glamour. Porque ahora que nadie nos ve, vamos de lo profesional. 1:05 do mediodía, pois xa estamos aquí con o noso querido Carlos Corral. Que tal, Carlos? Moi bons días. Que hoxe vesnos a desmontar un complemento, porque os que amades a moda, Carlos, pois sempre vos gusta chamar as súas cousas polo seu nome, porque claro, ti sostén que un bolso é máis un accesorio ou un complemento para empezar a chamar as cousas con propiedade? É que, Rocío, corazón, eso é un rollo. Cando vas a mercar nas tendas web ou nas tendas físicas ves accesorios e complementos, unha sección para eles. Non son o mesmo, non son o mesmo. Vamos a entender por qué. Un complemento complementa un outfit con unha funcionalidade específica. Por exemplo, un cinturón ten unha funcionalidade de soster o pantalón, uns tirantes. Un bolso ten a funcionalidade de ampliar os petos que tes no teu propio look. Entón, que son os accesorios? Os accesorios simplemente teñen unha finalidade estética, elevan a beleza, son para decorar. E o outro, é dicir, o bolso teña unha función. E, Carlos, cando se decatou a humanidade de que nos facía falta un bolso? O primeiro bolso da historia. Bueno, é que os bolsos son moi importantes. Mira, divide o mundo en dous tipos de persoas. Por unha parte está a xente que se utiliza como sacos para levar os teus utensilios diarios. Esa sería eu. Eu tamén é compatible coa xente que é un fetiche, un obxecto de coleccionismo. Algo así máis snob, non? Claro, ou unha maneira de demostrar a través da estética a túa personalidade, que fale de ti, que diga algo sobre ti. Vale, os dous motivos totalmente conxúntanse. Que pasa? Cando comezou o bolso a usarse? Bueno, aquí... O sea, o primeiro bolso que foi na época medieval, os romanos... Non. Aquí temos constancia que no Imperio Exipcio, entre o 30.000 e o 30 antes de Cristo, xa hai representacións que estamos vendo aquí na pantalla na que se usa o bolsiño de man. Ai, un bolsiño, non mo podo creer. Pero isto é certo, é dicir, pero é perfecto este bolso. Isto é certo. Aquí estamos vendo o deus Horus, que é unha representación fantástica, pero hai escritos que din que os faraóns daquela, tanto homes como a mulleres, utilizaban estos mini bolsos para levar o maquillaxe, perfumes, e levar utensilios deles de diario. Bueno, alucinante. Pero solo tiñan unha funcionalidade. Todavía aínda non se lle metera o componente estético nin unha marca que te identificase, non? E, por exemplo, claro, se falamos de marcas, Coco Chanel, non? Ese bolso mítico, acolchado. Que significou este bolso na historia dos bolsos? Bueno, que maravilla. Coco Chanel, ai, Dios mío, non sei ni que dixe. Ves, que era de bolsos, non? Sí, Coco Chanel, dilo ben, embaixadora, creadora da casa Chanel, que a vemos aquí sentada nun carballo con un bolso que está moi de actualidade porque este bolso chamase Chanel 2.55 polo día en que saiu a venda, que foi o 2 de febreiro de 1955. Estivo de aniversario. Este ano cumple un 70 aniversario. E tamén foi noticia porque por primeira vez ese bolsiño que vemos aí a carón dela acadou un precio superior aos 11.000 euros. Entón, vamos... Este bolso que estamos vendo con esa cadea, que introduxo ese bolso? É dicir, que punto de inflexión se produxo con el? Correcto. Moi importante, porque viñamos nesta época de bolsos moi incómodos. Aínda non se traballaba moi ben a marroquinería, as peles. Entón, ela colleu como referente os loitadores da Segunda Guerra Mundial que levaban uns zurróns cruzados. Entón, ela dixo, tate quieta, voulle poñer dúas cadeas, voulle poñer unha lapela
con unhas formas xeométricas, un peche metálico xiratorio que a día de hoxe vemos este bolso replicado ata a saciedade. É que alucinante, señoras e señores. É dicir, Aí o tes. Un bolso como este, non? É dicir, que podemos mercar en calquera tenda, é dicir, isto que damos por feito, esta cadeniña, a primeira muller, ademais, que se lle ocurriu que isto era útil, foi a ela. Totalmente, imitado ata a saciedade, versionado sen parangón. Isto, como ves, a cadeña iba a ir así cruzada. E foi a primeira que dixo, pero por que non nos inventamos algo para levar o bolsiño así? E que pasa? É sinxelo, pero é elegante, pero é útil. Claro. Desbotouse esos bolsos xoia que se facían a principios de século, estamos nos anos 50, lembremos. Esos bolsos xoia que só eran para presumir, que non che collía nada, ela dixo, as mulleres teñen que ser que levas as bodas, praga. que logo non sabes que facer con el, que están polas mesas, que é un rollo. E o negro, miña filla, palo con todo. Efectivamente. Bueno, e que máis bolsos así históricos de moda, dos caros, para que nos entenda a xente, Sí. Pois os que temos así habitualmente son como fillos deles. Non é que sean os caros, son os primeiros deseños dos bolsos que seguimos utilizando a día de hoxe. Aí vemos o bolso cruzado. Entón, aquí estamos vendo na imaxe a Audrey Hepburn, que despois da estrea de Desayuno con Diamantes, en 1961, ela gustaba a marca Louis Vuitton, que daquela soamente facía maletas, as típicas maletas que teñen a L e a V, sabes? Entón, ela colleu os directivos de Louis Vuitton e dixolle, mira, cariñas, ídesme facer un bolso que a mí me guste para levar, que do modelo Speedy, que teña 25 centímetros. Naceu o Speedy 25, que é o que estades vendo aí, que fixo, vamos, mundialmente conocida ese monogram, ese deseño, abreulle as portas a Louis Vuitton e abreulle a marca para vender bolsos, vamos, a tutiplán. O sea, que ideaza lles deu Audrey, non? Foi Audrey a que fixo este bolso. Outra muller sabia, que pasada, que historión. Sí. Bueno, e de aí imos avanzando, porque claro, é que agora vemos os homes levando estes bolsos, non? E ata agora estamos falando de bolsos como deste tipo, non? Pois bolso de antebrazo, bolso de man, bolsos máis pequerrechiños. Que estamos vendo aquí? Aquí xa entramos no maxi bolso ou no tote grande. Por que? Cal foi o primeiro deseño dun bolso así tan utilitario, tan xigante? Ni idea. Bueno, pois en 1983, a cantante famosa naquela época, que se chama Jane Birkin, iba nun voo de Londres a París. Estaba sentada, por coincidencia, ao lado dun director executivo de Hermès. Hermès, a famosa marca que fai os panos estos coloridos tal. Entón, caeulle o equipaxe de man, levaba un bolsiño pequerrecho e esparceu-no toda trangallada aí polo avión. Entón, o executivo Dimas dixo, a muller xa non quere estes bolsiños pequeniños, que son moi monos, van sendo prácticos, pero non. Que temos aquí, sí, estes. No. Agora queremos o tote bag. O tote, puxo o nome, naceu o Birkin, que o Birkin ten moitas curiosidades, porque a día de hoxe hai listas de espera mínimo de meses ata anos, e hai algúns casos que cando chegas a eles costan unha fortuna e só podes coller o que te está esperando por ti, non podes escoller o deseño. Compras un Birkin. A min encántanme sempre estas visitas de Carlos Corral, porque claro, descubrimos tantas cousas destes obxetos que damos por feitos, e que che dicía aí un anaco, Carlos, que agora o dos homes, e que me parece tamén moi importante, que agora vos tamén, mira, aí víamos a Borja Iglesias, non, esta foto, pois xa que posan, pois co bolso, eles tamén se apuntan, non? Vos apuntades a comodidade. Ben claro, Cari. Borja Iglesias, futbolista, dianteiro do Betis, picheleiro, compostelán, nunca sae á rúa sen o seu bolso. Sen o seu bolso de diseño tamén, El moitas veces foi o punto da polémica e sempre se defende nas redes sociais, porque di, para que os bolsos non teñen sexo, son prendas, son complementos que nos axudan a facer a vida máis fácil. Non me contedes películas, cada un que poña o que queira poñer, amor. Como nos acabas de explicar. Carlos, grazas sempre por as túas visitas aquí ao termómetro. Pasan 3